Grabando? De que maneira influíron na sociedade galega e compostelá María Miramontes e Anxo Casal? Bueno, en primeiro lugar, bos días e moitas gracias por lembrarvos de min, non? Vamos a ver, Maruxa Coralia, pois xunto con o principio Sarita, que logo morreu moi nova, non? Morreu nos anos 30 de tise, de tuberculose, que era unha enfermedade moi corriente naqueles anos, simbolizan en elas todo aquele espírito republicano das mulleres que foron conquistando dereitos nun período breve. Na historia das mulleres e do feminismo veredes que hai períodos en que se dan saltos de xigante, períodos, por desgracia, en que se marcha para atrás e períodos en que todo aquilo que levas loitando durante anos se plasma. E a Constitución Republicana do 31 e logo despois a Fronte Popular pois lle diron ás mulleres cantidad de dereitos e mesmo na vida social, na vida de todos os días, na vida da rúa, pois esta transformación se viveu con alegría, que se evidenciaba nunha maneira de vestir, nunha maneira de sair á rúa, nunha maneira de divertirse, e Maruxa e Coralia eran así. De feito, en Santiago, a min o xornalista Borbón me contou que cando salían a buscar fíos, a buscar botóns, a ir a levar o traballo, a buscar o traballo, porque elas eran moi boas bordadoras, aparte de costureiras, non? Pois os estudantes que se relacionaban con elas, os da CEDA, os de dereitas, de extrema dereita, que logo apoiaron o golpe, chamabanlle fe, esperanza e caridad, e os republicanos lle chamaban libertad, igualdad e fraternidad. Por tanto, era un pouco o símbolo desa alegría que en Compostela se viviu moitísimo tamén, porque Compostela votou a República no 31, era republicana, non? En elas as dúas, simbolizado en elas as dúas. E o que pasa é que eras preguntarse por María Miramontes. No, por Maruxa e Coralia. María Miramontes e Anxo Casal. Bueno, vale. Porque o que dixeches valemos para despois. É que non, desculpade, porque as tiña na cabeza. A ver. Pois retoma, Rita, volve a preguntar a Ofelia. De que maneira influíron na sociedade galega e compostelá María Miramontes e Anxo Casal? Bueno, eu creo que a parella, matrimonio, e eu lle chamo tamén sociedade de proxecto de vida, que foron María Miramontes e Anxo Casal, que xa empezaron en Coruña, porque os dous eran das Irmandades da Fala, e traballaron polas escolas de ensino en galego, a imprenta Lar e despois Nós, en principio, tiña o obxectivo de imprimir libro en galego tamén, para que o ensino en galego tuvera material de traballo, non? Logo tamén imprimiron todo o que salía do seminario, estudos galegos, todo o que se escribía en galego, pero desde o inicio, en que se conoceron e se amaron, tiñan un proxecto que non os era só de amor e enamoramento, senón tamén un proxecto económico para Galiza, que tiña, evidentemente, unha base cultural total e absoluta. María Miramontes era modista, unha gran modista, era profe de corte e confección tamén, e Anxo Casal, que estuvera emigrado unha temporada en Burdeos, pois xuntos montaron unha tenda de telas, de tecidos, de retallos, que se chamaba, non? E logo xa que a imprenta, en que María empezou xa o seu traballo independiente como modista, Anxo Casal, que sabía francés, axudáballe moito, porque daquelo que estaba de moda era traer as revistas, os figuríns que se chamaban de moda de Francia, lle axudaba a traducilos, e isto lle permitiu a María ter unha especialización no traballo que, bueno, lle permitiu uns ingresos moi regulares que alimentaron a imprenta Lar primeiro, despois a imprenta Nós, logo cando viñeron a Santiago no 31, o proxecto de Estatuto de Autonomía, o proxecto do Partido Galeguista, é dicir, era un proxecto común, ambos os dous van a militar no Partido Galeguista tamén, e, por tanto, era facer de Galiza un país de seu, que non só era unha imprenta, sino era un proxecto político. E, alén diso, María Miramontes é a única muller que, cando no ano 1936, cumplindo coa Constitución, o Estatuto, unha vez plebiscitado en Galiza, ten que entregarse en Madrid nas Cortes para que o ratifiquen, ela é a única muller que vai nesta comisión que sale de Santiago para entregar o Estatuto en Madrid. Sabemos que María Miramontes tivo un papel importante no Partido Galeguista. Había máis mulleres comprometidas políticamente? Vamos a ver, do punto de vista documental, aí hai dúas cousas que debedes saber. Primeiro, as Irmandades da Fala tiñan unha sección que se chamaba a sección femenina das Irmandades da Fala. As palabras tamén hai que recuperalas e non permitir que a extrema dereita roube, non? Tiñan unha sección femenina con unha directiva e entonces esta sección femenina foi moi activa, pero na ditadura de Primo de Rivera, que lle chamaban as malas, parte da documentación da directiva femenina
das Irmandades da Fala, que estaba en Coruña, estaba tamén en Santiago, tiña un grupo grande en Ourense, en Betanzos, en Ferrol, bueno, a documentación desapareceu. E no ano 1936 xa a documentación do Partido Galeguista desapareceu. Foi queimada, expoliada, por tanto desapareceu toda. Pero había moitas mulleres, moitas, para a época, militando tanto nas Irmandades como logo no Partido Galeguista. A Asociación Republicana Femenina de Coruña, unha parte delas, das mulleres, militaron no Partido Galeguista, outra en outros partidos, pero no Partido Galeguista. E se evidencia en que a nosa terra, a partir do ano 33, ten unha sección onde escriben mulleres e sacan varios documentos, varios manifestos, un deles, un documento que podedes ver nos arquivos, que sacan, que está dirixido a emigración, que sacan a Irmandade de Mulleres, dicindo que se vixile e se faga o seguimento das mulleres que chegan, sobre todo a Argentina, porque moitas veces caen nas redes da prostitución e, por tanto, é necesario que ali a xente militante do Partido Galeguista, das Irmandades, etc., as acolla no Porto para que isto non ocorra. E logo tamén, nos anos 33, 34, 35, van a facer un traballo moi importante con varias declaracións de apoio e participación nos mítines para que o Estatuto salga adiante con unha campaña específica dirixida ás mulleres. E, bueno, sobradamente conocido o caso do mítin das Arengas en Compostela, donde a que naquel momento foi elexida como Miss Galicia Emilia Docet, fala neste mítin, non? Entonces, bueno, pois tedes as Irmán Chao, aí podedes atopar tanto na nosa terra como bueno, en outra documentación, como as mulleres dos seminarios tíos galegos, as mulleres da residencia de señoritas en Madrid, que apoiaban, digamos, todo este movimento, non? Eu non vos dou nomes porque os podedes atopar en todos estes. Por que consideras que María Miramontes é unha muller injustamente invisibilizada? Bueno, como tantas. O que pasa que eu coido que no caso dela foi especialmente. Vamos a ver. María Miramontes foi moi importante, económica e políticamente. Económicamente, todo o proxecto do galeguismo, desde as Irmandades hasta hoxe, todo o proxecto de modernización que as mulleres significaron facendo música, facendo teatro, estando nos coros, bueno, todo eso está simbolizado en María. E ademais eu creo que tiña unha profesión que ten tamén moito que ver con este mundo republicano, porque ela era modista, ela vestía, e a revolución da cabeza e das ideas, vos o sabedes, que sodes novas, tamén se plasma na forma de mostrar o corpo e de vestirse. E na República foi así. Hai algo que está empezando a estudiarse, que é o protagonismo que tuveron as mestras republicanas no cambio de costumes, na vida dos lugares onde chegaban a poñer escola. Por eso foron tan represaliadas. E María simbolizaba todo eso. Era profe de corte e confección, e daquelas mulleres que iban a corte e confección era para ter unha independencia económica dunha profesión que lles permitira ser libres. Entón, María tamén fixo isto. E que ocorre? Que María no ano 1936 se ten que exiliar, ten que fuxir. Se fala moi pouco das fuxidas e das exiliadas, moi pouco. Eles sí, pero parece que non hai mulleres. Hasta agora sabíamos de Mariví Villaverde, pero pouco máis, non? Entón, María Miramontes ten que fuxir para Coruña, de Coruña consigue salir para a vía Portugal-América, chega a América, en América con un dolor inmenso, porque a min Maruxa Seoane, a muller de... Cando chega a América se relaciona moito con Luis Seoane e Maruxa, non? Son os seus pilares, digamos, a forza que ali... E Maruxa, unha vez que falei con ela sobre María, me decía, mira, neniña, Maruxa falaba así, non? Mira, neniña, María Miramontes, aparte de vestir de negro, que eso non era, nunca volveu a ter luz nos seus ollos como a que eu lle vin cando vivía en Galiza. Evidentemente, o asesinato dun amor que para ela era Ángel Casal, porque amores hai moitos, pero para ela era un amor, non só un amor de parella, era un amor de proxecto de vida. Foi terrorífico, non? Pero tantos compañeiros e compañeiras que quedaron tamén asasinados polo terror da sublevación militar, non? E como ela, ademais, en América, en Bos Aires, seguiu traballando, seguiu sendo modista, seguiu colaborando con todo o galeguismo que aquí está, ali estaba, que era casi todo ali, non? Ela volveu a casar con un curmán
Eu non teño datos, pero eu como historiadora a veces teño que lanzar hipóteses. Eu creo que por unha razón de regularizar a súa documentación. O Miramontes, que era curmán, a familia Miramontes emigrara moito e había varios emigrados. Entón, me imagino que foi para ter os papéis, o sea, ter toda a documentación en regla, non? Pero parece ser que foi o que podíamos chamar un matrimonio, bueno, para sair da situación en que vivía, non? O seu amor seguiu sendo sempre Ánxel Casal. Entón, eu creo que por todo isto, logo, é verdade que hai unha situación tráxica porque ela morre, Luís Seoane fai na prensa unha reseña dela con pseudónimo, pero o curmán volve a casar e a segunda muller destrúe todo o que quedaba na casa de María Miramontes. Por iso se fala da maleta de María Miramontes, non? Todo o que quedaba dela o destrúe. Entonces, entre o silenciamento da propio Partido Galeguista e todos estes feitos, recuperar a María Miramontes costou tempo, non traballo porque hai moitísima documentación, e agora por sorte pois María Miramontes é María Miramontes, e en Santiago ten algo que a ela lle gustaría moito, ten unha ludoteca, un centro onde van a xogar os nenos e as nenas, porque non sei se o sabedes, se non xa pois podes buscar, ela querían ter fillos e tuvo un embarazo terrible que a deixou estéril, dicir, aparte do dificilísimo que foi o embarazo e a traxedia de que tuvo un aborto blanco, non? Pois non pudo ter máis fillos. E eu creo que agora estaría moi contenta, se puidera velo, de saber que ali os nenos e as nenas van a xogar a un sitio que leva o seu nome. Crees que o papel da muller ten un suficiente recoñecemento nos espacios públicos da nosa cidade? No. Como se podería correxir? No, xa te digo, no. Non estamos, non están moi pouco. E logo as que están, se sabe pouco da súa vida. É dicir, non só teñen que estar, teñen que ser. Estar e ser. Estar quere dicir que están, co nome, e ser, que se sabe a súa vida. Eu vos podía, por exemplo, pois, preguntar, vos sabedes que hai unha escultura de homenaxe ás leiteiras en Santiago? Ves? Bueno, esa escultura en principio leva o nome de Aurora Lister. Bueno, porque Aurora Liste, ou Lister, que o irmán, bueno, é Liste, pero o apelido non só foi unha leiteira que simboliza toda unha economía, sino que tamén foi unha loitadora. E claro, ves aquela muller ali e dices, unha leiteira, mira que ben, pero se ten un nome debaixo, por que? E quen era? Entón, non é só estar, sino tamén ser, saber quenes foron, que fixeron, e é moi importante para a xente como a vos, que teñades referentes, porque senón non tens para que mirar. E non vale a pena repetir o que elas xa conquistaron. Hai que defendelo e avanzar. En as escolas debería haber máis mulleres nos estudos de historia? Profes hainas, eu estou segura de que tedes profes. O que ten que haber é referente nos libros, é dicir, eu non entendo como con toda a investigación que está feita xa, desde o movimento feminista, de mulleres non están nos libros de texto. Hai unha escada que non damos superado, que a investigación está aquí e o que se reflicte nos libros de texto, eu creo que está no subsolo. E iso é gravísimo, porque ao final, bueno, pois non hai referentes, non sabe, a historia non é verdade a que estudades, é unha parte da verdade. E a estas alturas non podemos permitir que a historia, que é unha ciencia, oculte parte da súa verdade e da súa investigación. Moitas grazas por acompañarnos De nada. e contarnos todo isto que foi moi interesante. Grazas a vos por facelo, grazas a vos por facelo. Seguro que detrás hai unha profe.